O alcalde Manuel Ruiz e a edil de Servizos Sociais, Ana Barreiro, visitaron esta mañá o local da Asociación ICE Renovación, na Rúa Cervantes, para coñecer de primeira man o funcionamento do programa Lavandería Solidaria Calor Café, que ven de poñer en marcha recentemente a entidade, en colaboración co propio concello. A iniciativa, que ten como principal finalidade cubrir parte das necesidades básicas das persoas sen fogar, está a ter moi boa acollida, dando servizo a unhas 20 persoas. E iso é o que nos move, poder servir a nosa cidade, facer da nosa cidade unha cidade donde se pode vivir con libertad, con dignidade, donde todas as persoas teñen as mesmas oportunidades de vivir con esa dignidade que todo o mundo se merece. E os nosos amigos, os nosos usuarios, que xa son compañeiros, e xa son casi familia moitas veces, pois para nós é un privilexio moi grande estar ao seu lado. Quero agradecer especialmente ao Concello por o apoio que nos dades, non só moral, sino económico tamén, e aos demais compañeiros por poder compartir este privilexio, que é de servir a nosa cidade, que canto millor vaya, millor nos vaya a nós tamén. Dende o Concello agradeceron o traballo que realizan entidades como ICE Renovación, que permiten a integración de persoas en risco de exclusión. Para un concello como o de Ribeira é unha satisfacción sempre presumir da xente que ten, non? E non hai, eu creo que labor máis loable que é o propio voluntariado, non? O dedicar moito tempo que podía se dedicar a un mismo, á familia, dedicarlo a todo o mundo, polo que Jonathan decía que conseguir que todo o mundo viva con dignidade e viva dignamente. Para a posta en marcha deste servizo de lavandería Calor Café, que se suma tamén ao de Roupeiro, o Concello fíxolle unha achega duns 1.500 euros. Pero a intención da entidade é ir máis alá no seu labor humanitario, polo que xa ten en mente a posta en marcha dun centro de emerxencia social.